miña melodía por vos, poetas, soy yo por vos, soy yo por vos. Bueno, pois nada, o motivo desta reunión aquí é que, alá pro ano 2003, a Real Academia Galega adicoulle a Antón Avilés de Taramancos o Día das Nosas Letras. E o Concello de Outes quiso sumarse a esa homenaxe, na que se homenaxea, valga a redundancia, a un autor que deixou unha significativa obra froito do amor que tiña a terra galega e máis a lingua que nos distingue. Entón, o que fixo o Concello foi colocar esta terra unha fraquiña e o motivo de facelo así é que preténdese que a Horta do Miño e o Paseo do Río sexa un lugar onde se fagan este tipo de homenaxes e se deixe constancia do recordo de xente que foi ilustre ou, vamos, de xente destacada dentro do noso Concello, nado no noso Concello, ou ben de xente do Concello, como de sexa, que teña unha vinculación especial con ele. Temos a Antón de Taramancos, que temos con ele, e no futuro, pois teremos probablemente a outros persoeiros tamén serán recordados con estas placas. Aquí, a constatación de que Antón Avilés ten que ver moito con Outes é a constata precisamente esta placa representa un libriño que teño eu aquí, que é Tres capitáns de tempos idos. Este libro foi, como todos sabedes, pois unha pequena obriña de teatro que escribeu Antón Avilés, radicada expresamente aos rapaces do Colexio das Heras. Escribeuna por encarga, entre comillas, de Pilar San Pedro, que nese momento era a directora do colexio. Era profesora, mestra no colexio. Foi despois directora, sí. Eu creo que recordar que isto fai bastante tempo, foi no ano 83 ou algo por aí. Entón, Antón tuvo a deferencia de encargue do Concello de Outes, e esa obra que se presentaba con bastante éxito, que podemos pagar a Noia, e bueno, é unha das vinculacións, pero eu penso que a vinculación fundamental de Antón Avilés con Outes é xeográfica, porque Antón Avilés naceu en Noia, en Taramancos, e Noia é o noso concello veciño, o que
estuvéramos na nosa casa. Eu estudiei ali, é moitísima da xente de outras estudou no Instituto de Noia, e bueno, eu supoño que moitos dos que estamos aquí, creo que sí, que fomos alguna vez a tasca típica a tomar unhas taciñas de viño que estaban aderezadas moitas veces con unha reflexión sobre a vida, de Antón, moimiñas. E sempre foi unha persoa que, na minha opinión, intentou aglutinar a cultura no seu entorno, un ambiente que atuvera en torno a él, un ambiente literario. E bueno, eu penso que está moi ben que facer estas homenaxes, esta, pois, no Día das Letras Galegas, además porque cumplense neste ano os 25 anos do seu basamento. Estas homenaxes é unha boa maneira de preservar e de conservar o noso patrimonio cultural, pois eso, cuidando, recordando o legado que nos deixaron persoas como Antón Avilés, como eu e como moitísimos outros. Eu creo que a responsabilidade de todos nós cuidado deste legado que nos deixan é saber recoller o que nos transmiten e saber así mesmo transmitirlo ás xeracións vindeiras para que estas xeracións nos transmitan ás seguintes, porque é fundamental para que o patrimonio cultural e a lingua e a cultura galega se manteñan nunha situación viva e, sobre todo, isto está moi ben facer estes homenaxes e todo iso, pero isto non teria sentido se non se fixeran sempre nun contexto no que a cultura, o patrimonio e o gusto por a nosa tradición, por a nosa lingua, por todo o que somos realmente, que eso, nun contexto no que eso todo forme parte da nosa vida, que a coidemos, que a desarrollemos, que a coñezamos, que a estudemos para que de algún xeito pois sea unha cultura viva que goce, permaneza viva e que goce dun bo estado de saúde. Eso que é o que temos que facer entre todos, é que cada un de onde nos encontramos nós temos a responsabilidade de deber de facer que eso sexa así. Xa non teño nada máis que decir. Eu tinha preparado uns versos que me gustaron moito de Antón Avilés e quería desleer. Se solto a voz no mar, volvese ceide, medra no vento e ven desde unha hora antiga, aínda diáfana, traendo a miña voz doutras idades. Eso que é así moi característica, a mí gustou moito, non sei se a voz vos gusta. E nada máis, moitas gracias por invitarme ao acto. Eu basicamente vai comigo. Pois entonces, fixen ben a empezar antes. Completar os entresixos desa relación de Vilesco. Bueno, antes de nada, xa de me agradecervos a vosa presencia aquí, que día tan soleado, tan útil, que dan máis ganas de ir a dar un paseo pola playa, para sacar a marola en estes días tan húmidos que temos. O motivo de que nos estamos aquí a esa mesa, decía que 25 anos do seu que foron en marzo, escasamente 2 meses. Pero nós quisemos trasladar ao día de hoxe por dentro motivos. O primeiro é xa foi tamén un 23, ese aniversario da placa e a plantación da socialista. Fixo xero cando a Real Academia e con señores galegos, a petición de, entonces non éramos territorios, entonces éramos plataforma nunca máis de outros. Fizemos a petición ao Concello de que o noso municipio se sumara aos actos de toda Galicia de UNESCO. Recibimos con agrado o noso alcalde Carlos Cortés. Foi toda falamos do Concello foi realmente a colocación desta placa que recorda este libro de Historia que hace xemos tamén plantar unha trincheira recollendo a invitación do propio Vilés nese poema que nos conseguei da semana pasada. Nos últimos versos deste poema ali imos plantar unha cerdeira nova, temos que darlle esa alegría ao resto. Nos fixemos a darlle alegría ao vento, baixamos
desde logo esta fermosa obra que foi un proceso vistoso que son os Tereixas estará en México vai estar. Ese foi un dos motivos. O aniversario de plantar esta árvore con esa placa no Día das Galegas. E o segundo motivo é a integración desta obra con os alumnos do Colexio da Serra. Enquanto Otilia e San Pedro, que foi, mestre en aquel entonces, no Colexio da Serra, foi a, digamos, a peticionario. Que lle pediu a Avilés que escribira unha obra para os nenos, porque en aquel momento, no ano 82, acabábase de instaurar a economía o galego na escola e non había materiales. Os profesores que eran galego precisaban de algún material non só para aprender galego, senón para enseñarles a amar a lingua ao neto. O centro desa petición foi esta xenerosa donación de Avilés ao povo de Outos en Japón a Unión de Comunista na Oeste. Estes nenos representaron esa obra con Alberto Galega do ano 1950. E no hai un certamen de teatro infantil que organizaba a sección de teatro tamén que se seguía con nombres Diana Blanco, digamos que era unha parte da institución, impulsaba ese certamen de teatro. Ali, nós fomos aquí os nomes e Pili fixo moi ben en lembrar que Soledad Agra, Sabino Fontelos, un mando Fari tamén, Santiago Molinos, Santiago Molinos é meu primo, é un filho de Matesino, de Ana, Javier Vidal, que foi conselleiro aquí con Gonzalo Castro, José García, e logo con eles, compañeiros, que a coro interpretaron o poema A Galicia, do musical de Lorenzo Roma, que tamén o dirixeu Lorenzo Roma por esa época. Estaba impulsando a escola de música, a banda de música, aquí, que foi o, digamos, o creador da banda de música. Dirixeu ese certo de Lenxe Ben, que non é esta representación, porque Tramán, en su días, axudou a engrandecer o nome. Que celebramos esta horta, como espero que se sexa un paseo de personaxes que podemos colocar unha placa a Gonzalo Armán, como digo, seu nome, a Nicolás Cañón, a Silvio Suárez, si a casa tamén a Mestre, tamén moitos mestres que con uns principios que foron moi grandes educaron a xeracións do mundo. Bueno, por a miña parte nada máis. Bueno, gostaríame tamén rematar con un poema de Avilés, a miña intervención. Este é un poema do que teño predilección eu, estaba fixado ali nas paredes da tasca típica, con a propia letra de Avilés, e o titulaba Miña Pata. E dicía así. Está aquí tamén Miña Pata. Eu son o teu soldado máis, e o a lingua é a miña espada. Cando dubilo unha canción, cantan o labrego cabador, o migrante, o poeta, o migrante. O home que amasa pan é o así. Non son un home, son un pobre, e ninguén me pode.
aquí. No. Pensei en algún momento que igual se estaba quitando. Como ve. Beatriz, mirade, para que Vicente poda filmar, sí. Bueno, vou recitar para rematar así breve un par de poemas de Avilés. Non é o vento, nena, non. É o meu corazón que o vea. Escoita. É o meu corazón. O meu corazón sempre canta de noite. E cando el canta, cantan tamén as pedras. E canta o lobo atravesando os montes. E canta como un home cheo de medo o vento. De día nunca pode cantar. Sae a palabra como tremelecida de saudade e entón os pegureiros e os meniños, toda a xente inocente que me escoita, cóbrense de feridas para sempre. De día, deletrea. Nai, revolución, infame, sangre, la verca, fame, apocalipse, e vaise facendo a voz tan rouca que cando abre a cantar, fechanse as fontes. Se algunha vez os gringos aproveitan a primavera para estopar astros e fica todo a escuras no universo, todos os nosos corazóns acaso canten nesa noite acompañados para que nos escoiten as galaxias que están fora da man dos asesiños e nos empresten mistos e esperanza. Lendo estes días un libro que encontrei de casualidade sobre escrito a Avilés de Talamancos, encontrei os poemas de uns versos de Uxío Naboneira que describe a Avilés de Talamancos e di así: deseamos na vida como somos na morte, igualados, aunque distintos e varios, e como eternos, aunque sabedores do tempo da estanza insegura. Entonces, espero que este acto que estamos facendo hoxe aquí sirva polo menos para prolongar un pouquiño máis ese tempo da estanza insegura de Antón Avilés de Talamancos, e xa remato con un poema de despedida do propio Antón Avilés. Esta fonte, toda feita de arbre sobre das mans, teño a ollada limpa do neno que rechina coa auga e son todo paxaros, remuíños e ver. Levo o serán aquí, nesta miña arbre íntima con centeos, maízos e camiños de sol. Nesta arbre, con burrios pendurados e fumes hilandeiros, percorrendo a mañá. Xa son tan bello e pobre que non teño cereixas, nin tabardillas, nin pesegos de sangue para lle dar as rapazas que pasan con cabelos de erva e mans de orfar. Muy bonito. Fotógrafo.
Mentira, teño que ir para Santiago. Vas para Santiago? Sí, teño que cantar ali. A tarde creo que virá José, pero eu non estou. Se parece que para fora. Cruce. Cruce, Vicente. Ah, no. Bueno, vémonos. Bueno, a tarde, non? A ver, ao mellor che... que nos quixemos celebrar tamén por a vinculación de Avilés con outros. Esa obra de teatro que fixo para os alumnos de SB, de Colegio da Serra, que non deixa de ser en mans dun gran escritor unha referencia impagable para o noso concello. Ben, chegamos ao noso acto central que nos vai ocupar o 130 aniversario do falecemento de Nicolás Añón e logo unha representación dramatizada de o autor que este ano a Real Academia de Caudillo de Letras Galegas, Carlos Casares. Para nós, a celebración das Letras Galegas por moito que cheguemos xa despois de todos e este un pouco saturada a semana de actos relacionados, nós non queremos deixar pasar a ocasión. Para nós, as Letras Galegas é un capítulo importante desde o primeiro día da nosa existencia. Queremos que esta celebración non debemos deixala, por moito que non enchemos auditorios nin atraíamos as multitudes. Para nós é un deber inexcusable. Está no noso estatuto, no noso ADN que agora últimamente respecto a identidade de grupos, de asociacións, de partidos.
letras galegas e a lingua galega para nós un deber moi inescusable. Bueno, xa centrándonos no acto de hoxe, Ramón Blanco, que é o estudioso, o investigador da obra de Nicolás Añón, non vou dicir o máis importante, pero creo que é o único. O único non. Dicindo que o único non só nos montes, comarcas, sino no mundo. Entón, temos con nós a máxima autoridade mundial no que se refire á poesía de Nicolás Añón. Logo se presentarei a Serafín tamén e chegue a súa oportunidade. Bueno, vou mellor falo de té. Vamos tamén falar de resultado. Sinto que o mellor durante o acto temos que deixar pasar as imaxes porque a ver que sai aquí, porque vedes que non ten nada que ver a calidade que se ve na pantalla, eu teño aquí no ordenador e aparte tiña outro PowerPoint feito que non pude abrir. Vou usar o que fixen para San Lourenço hai un par de anos, que non cando me convidou ali Soledad a falar das letras galegas, non? E tamén fixéramos sobre Nicolás Añón. Básicamente, o que poño sempre para empezar a charla é o aspecto, que vos aquí non se ve moi claramente, non? O aspecto do manuscrito, que, bueno, é un manuscrito, como sabedes, bastante citado, se conocedes a obra de Ben Ortega, por exemplo, ou incluso a biografía, podes pasar a biografía de Lope de Serantes. A biografía de Lope de Serantes, non? Tamén fala, incluso creo que ao final, se non recordo mal, aparece unhas fotocopias en apéndice, non? Bueno, nos encontrar, pero non están por aquí. Unhas fotocopias en apéndice, aquí está, do manuscrito, non? Que aparece a mesma portada. E, bueno, pois, era unha obra que estaba bastante citada, ninguén conocía moi ben, nin sequera Carballo Calero, cando fai a súa historia de literatura galega, que, bueno, foi a persoa que no século XX se ocupou un pouco así de revitalizar a Nicolás Añón, antes que min, non? Aunque non a nivel que o dixo despois, pero antes que min, Carballo Calero fala dela, aunque só lle dedica un par de parágrafos ao final do capítulo dedicado a Francisco Añón. El mesmo di que vamos meter na historia, en que só sexa brevemente, a un caso único de poesía popular asinada, non? Que é o de Nicolás Añón. Falaremos máis disto porque dá bastante de sí o tema, pero claro, Carballo Calero tampouco non existe manuscrito. E o que fai é retomar, como falarei despois, un artigo do século XIX, que despois el usa, e despois de Carballo Calero, o mesmo fará Aurora Marco, e tamén Carme Blanco, non? Que son as estudiosas que incluíron nas súas obras sobre literatura feminina ou feminista, pois obra de Nicolás Añón, aunque só foron un parágrafo referíndose a ela, como unha pioneira da escrita, entre comillas escrita, en galego no século XIX, incluso antes que a Rosalía de Castro. Ben, pois este é o aspecto do manuscrito. O manuscrito, a portada, é a primeira página, non? Que está así como vedes, bueno, eu deixei a paisada non está aberta. Vedes que o estado no que estaba bastante lamentable, non? Estaba un pouco desfeito. E a historia é moi curiosa, porque hai moitos anos xa aquí, cando estaba empezando a traballar sobre Añón, e incluso antes, cando ganei hai 15 anos o primeiro poeta Añón de aquí de Outes, pois interesei-me así polo poeta local, entonces comprei unha biografía de Ben Ortega, a tese doutoral, e vin pola biblioteca. Entón, daquela xa Marita, a bibliotecaria, dou unha carpeta, e iso unha carpeta con fotocopias, entre elas había unha fotocopia incompleta das poesías de Nicolás Añón. Delas fala Ben Ortega, tamén fala Lope de Serantes. Ben Ortega dicía que facía falta editalas, non? Que estaban sin editar, bueno, pasaron 30 anos, ninguén as editou, tomei eu collín eu ese guante, non diríamos. Porque, claro, seguramente estaba incompleto, xa esa fotocopia estaba incompleta. Eu no libro explico un pouquiño o que eu penso que pasou, non? Mais ou menos o que puiden averiguar. Lope de Serantes fala dunha copia que tiña Enrique González Añón Villar, fala desa copia que lle facilitou el, pero xa fotocopiada, entendo, por o que puden entender, non? Ben Ortega creo que tamén usou esas fotocopias e Marojita Tuñas díxome que a letra que había nas fotocopias que eu manexei daquela era a letra, está un pouco rollo, pero o libro está mellor explicado, que a letra era do propio Ben Ortega. Entón ela dicíame que sí, que claro, pero eu entendía que ninguén vila isto, non? Por lo menos ninguén nos que estudiaron a obra de Añón.
salvo, lóxicamente, a persoa que lle pasou as fotocopias, non? Que foi o Enrique González Añón Villar, que era un descendente un sobrinho neto, sería, creo que era fillo do Fede Alcalde de Outes, de Enrique González Añón, non? Ben, pois, no 2012, cando presentei o libro de Añón, apareceume San Mariño, e máis un señor que eu conocía de vista, que era o finado Pitilán, que conocíades, non? Que era Francisco Martelo Blanco. Pitilán quitou da chaqueta un sobre moi pequeno, metade deste libro, é dicir, unha cuarta parte dun folio, e dixo, mira, teño isto aquí, se queredes poderlo publicar, non? Era este manuscrito. É un manuscrito moi breve, habrá unhas 70 follas máis ou menos, non todas están escritas. Vedes que na portada, que non se ve ben pon, eu reconstruíno como entendí, non? Esta obra está compuesta por una labradora campesina, doña Nicolasa Añón, vecina del hogar de Buel, en la parroquia de San Pedro de Outes, copiados en el año de 1885. O manuscrito contén, basicamente, para abreviar, ten 6 composicións, 4 en castelán e 2 en galego. Unha delas inédita, hasta agora, cando non sei por que quedou, pero dicir, sei por que sí, é unha mostra máis de que non se conocía o manuscrito, senón que era editaría, non daquela. Bueno, sigo, senón, enrollo moito con isto. Aquí tedes un que falaba outro día con Tomás, que tamén está por aí, falábamos dun árbore xenealóxica, non se ve, como vedes nada, este é un problema que me fai aí a proxección, que terías que ver o nome dos fillos de Pedro Buján e Nicolasa, pero bueno, para que desades así rapidamente, sobre todo, o que é a línea de Francisco Añón, non? É dicir, ten unha irmá maior que Nicolasa Añón Paz, casada con Pedro Buján, que era un señor de Pazos, aí en Tins, onde era tamén a nai de Nicolasa, máis de Francisco e de Tomás, e aquí está o irmán pequeno, que é Tomás Añón Paz, que casou con Bernarda Beiro Fonternos, que era unha muller de Boel, non? E ali se sentou. Os fillos, bueno, son comparado os nomes dos fillos de Tomás, e os de Nicolasa, sempre mellor é Jesús, un creo que é Eduardo e outro José, non recordo ben, non? Pero o que importa é Jesús, que é o maior do que falarei máis tarde. Pedro Buján, como vos digo, era un rapaz de Pazos, Nicolasa tiña 19 anos cando casou, porque casaron no 29, era no ano 10, 1810, lóxicamente. Entón, e aí tedes, bueno, pues a árbore xenealóxica que, se queredes vela, está en internet publicada nun blog que se chama Tallares de Carmela ou algo así, ou non me acordo exactamente, teño apuntado aí. Despois, se queredes, comentos, se queredes preguntar ou tal. Bueno, aquí temos unha imaxe que lóxicamente non é ela, porque non hai fotos de Nicolasa, pero é unha imaxe dunha rapaza de Noia, seguramente, está feita Noia por esa foto, século XIX. Esta imaxe usámola nós en Terra de Outes cando falamos de Nicolasa, porque non temos ninguna foto dela, non? Entón usamos esta, que fixéramos aí 3 anos cando quitamos o libro, para que desades máis ou menos. Isto tamén lle poño moito a rapaxe nas escolas, non? Para que vesen como era unha muller da súa época. E aquí tamén, se non me equivoco, diríamos... Sí, aquí está. A igrexa de Outes, de San Pedro de Outes, que é o lugar onde ela se bautizou, e tamén onde se enterrou, e onde casou tamén. Vale? Nasceu, como vedes, o 28 de febreiro do ano 10, era a irmá maior de Francisco e de Tomás, casou con Pedro Buján, como vos dixen, no 29, tiveron 3 fillos, e morreu na propia aldea de Boel o 1 de novembro do ano 87. Por lo tanto, como vistes no cartel dos actos de hoxe, estamos celebrando, ou imos celebrar este ano, o 130 aniversario da súa morte, como fixamos co irmán maior, non? Co Francisco Añón. E poñemos aí abaixo, que non debía poñer así para quitarlle un pouco darlle un pouco máis de intriga, Jesús Buján Añón, o fillo dela maior, cura en Dumbría. Desto falamos despois. Esta é non sei se reconocedes, esta iglesia é Santiago de Olveira, en Dumbría, e estes horros están ao lado da iglesia de San Xoán de Olveirón, tamén en Dumbría. Unha é anexo da outra, a segunda é anexo da primeira. E aí era cura o fillo de Nicolasa. Vale? Isto tamén non se sabía hasta que fixen o libro. E ten que ver, diredes, mas que ten que ver isto, que importa isto pro libro? Bueno, pois como sabedes, o manuscrito, sabedes que Nicolasa dise que era unha muller analfabeta, que ela mesma reconocía que só sabía escribir o seu nome, pouco máis, non? Entón, como podía escribir un libro o libro das poesías? Pois porque hai unha persoa que as copia. Tanto López de Serantes como Bela Ortega din que era un cura e as copia. Aí hai unha confusión probablemente de formación popular, non? Oral, que o cura era o fillo dela, pero que nas copia é un señor que se chama Jacobo Lema Fernández.
que el mesmo se inclúe no manuscrito como copista. E vedes que aí ao final, non vos vou aburrir non, pero poderíamos ler no libro, pero non vale a pena que teño pouco tempo, acaba así: le voy a poner el nombre, e está falando da persoa que copiou isto, non? Que está pedindo favor, que Deus o teña na gloria, como a señora Nicolasa, en letras bastante grandes. Nombre, supongo, conozca, Jacobo Lema Fernández. Vedes que toma ademais Jacobo Lema Fernández, o que sería o seu negrita no ordenador, non? Así todo ben marcado. É unha rúbrica. Esa rúbrica repítese noutro poema do manuscrito, e despois hai dúas rúbricas que son similares que, ao mellor, pero non sei se non podo saber, poderían ser as de Nicolás. Porque era moi habitual que unha persoa, ainda non hai tantos anos, non soubera escribir, pero si puñer o seu nome e incluso asinar, non? Incluso facer un garabato para dar mostra da súa identidade. Ben, que pasa con Jacobo Lema Fernández? Que é unha das cousas así máis, que penso que máis aporta ao libro, a parte de editar os textos, non? Pois este señor non era cura, era mestre en Dumbría, era mestre de Olveira, e eu aventuro a hipótese de que, bueno, tivese unha amistade, non? Como forzas vivas que eran do lugar de Dumbría, ele é máis locura. Entonces, pois, quen copia é un mestre e non un cura. O manuscrito ou foi copiado en Buel, imaginades, non? Que o mestre veu que o fillo cura de Nicolás a aldea, ou ben Nicolás podía pasar temporadas en Olveira e ali copiaría o mestre de Olveira como o manuscrito editado por era, non? Claro, este manuscrito vedes que está composto no ano 85, xa lle faltaban a ela só 2 anos de vida, non? Hai unha serie de interrogantes que plantexa todo isto, non? É dicir, eses poemas son desa época, son anteriores, claro, é un tema moi complexo que se lede no libro podedes ver como rompín a cabeza para intentar adivinar o pouco que pude, non? Pero, bueno, en todo caso, sabemos que o libro foi feito composto por unha persoa que era de Dumbría. Ademais, isto teño investigueiro, quero dicir, non o puxen así a viseira, non? Andou buscando nos arquivos e tal, fun a registros civis, etc., non? Eclesiásticos. Ben, aquí tedes unha foto moi recente, lóxicamente, de outros, pero ten unha anécdota que está aí posta as letras que están aquí, non? Leo vos se non vedes aí. Arriba é un fragmento do manuscrito que pon: a Dios que me llama el campo, non? E que me aguarda el azadón. Esta é a despedida que dá Nicolás Añón. Esa é unha parte do libriño, que se despedido dos poemas. E abaixo, quer dicir que Nicolás, como sabedes, é unha campesiña, pon unha portada do libro, e ela mesma sempre está pedindo perdón por ser unha campesiña que se atreve a compuñer versos, non? E como perdonade que me atrevera a isto, non? Pero hai aquí unha anécdota que me contou Alberto Sacido, que é de Tarás, non? Que me contou que seu pai, que era José Sacido Paz, creo, pai, se me acordo ahora, que era de Buel, era familiar tamén da nai de Añón, se non me equivoco, descendente. Pois o pai contaba unha anécdota que se contaba pola serra, que Nicolás, xa de rapasa, compusera este poemía, que tamén quedou, andaba por aí pola serra, como andan os poemas de Francisco Añón en boca de moita xente, tamén andaba isto, non? Igual, vedes que ten chispa, non? O que pasa é que a mí non me cadra que non he encontrado unha tía de Nicolasa que se chamase Nicolasa, salvo que fose unha tía segunda ou así, que non deixa atopado. Entón, imaginarvos, un día de faena no campo, sementando, no medio do millo, sementando a erva serra, non? Unha erva que había por aquí, que se botaba, así parece a erva trigo, creo que é, ou erva, non sei exactamente xa como era, pero bueno, unha erva que se botaba entre o millo, non? Para que non houvese erva, non medrasen tamén outras malas ervas. E tamén se botaban aveas polo medio. Entonces, o tío, parece ser o tío de Nicolás, que tiraba aveas, e a tía que era amarrada non quería que tirase aveas, non? Que tirase máis erva menos aveas. E Nicolás, de chivata, dille a tía: miña tía Nicolasa, meu tío non ten consciencia, vai as aveas ao saco e sementas sin licencia. Supostamente este é un poema de adolescencia, de Nicolás Añón, non recollido hasta este libro, non? Bueno, aquí tedes unha imaxe da Serra de Outes, para que vexades como... Pero, bueno, tamén non é da época exacta, é do ano 1910 ou 12, máis ou menos. Está a estrada sin facer, como vedes. Nós estaríamos por aquí, máis ou menos, non? Hai un rapaz, un montón de burrillo. E, bueno, esta era a serra 30 anos despois de morrer Nicolás, non? Ou 25 anos despois de morrer Nicolás. Poñemos esta imaxe, porque esta serra chegou este señor, que é Lizardo Barreiro, que é o artigo que vos dixen antes, que Carballo Calero citaba, non? Ou polo menos que se inspirou,
para falar de Nicolás Añón. Este señor, Lizardo Barreiro, era un home de Noia, xornalista e tamén médico e farmacéutico. De feito, tiña unha farmacia en Vilagarcía, que foi onde morreu. Viveu bastante, morreu nos anos 40 do século XX. Este señor escoitou falar un día de que Añón tiña unha irmán que, según dicían, era mellor poeta que Añón incluso, non? El di, pero como pode ser isto? Porque Añón sabe aquela, no ano 86, no ano 1886, levaba 8 anos morto, pero como sabedes, Añón, nos últimos anos da súa vida, foi unha persona bastante reconocida, non? No mundo literario galego. El dixía, como é posible isto, non? Que haxa unha irmá, a máis que xa non era analfabeta, como pode ser isto? Entón, quiso conocer a esta muller. E ademais, ele era de Noia, aunque vivía xa en Vilagarcía. E fai unha reportaxe moi bonita, que é unha cousa moi bonita de ler, que tamén me ten un fragmento no libro, que se chama A Hermana de Añón. Entón, ele aí conta como fixo unha viaxe en barco, vindo polo Tambre, desde Noia, e vai dar a Serra de Outes. A Serra de Outes contactou co alcalde daquela, e o alcalde levouno hasta Buel para presentarle a esta señora, non? Entón, ele chega ali e encontrase, bueno, isto hoxe en día é o aspecto actual do lugar onde tiveron ese encontro. El di que chega, e hai unha casa moi humilde, que é a casa de Añón, como sabedes, non? Unha casa que só ten 2 fiestras, de planta baixa. Encontrase con un rapaciño, unha señora, que son Biel, neto e filla non é, ten que ser nora, de Nicolasa. Entón, de repente, chega a señora Nicolasa, viña do campo, viña suando, non? De traballar, era un día de maio, ademais, a primeiros de maio. Entón, bueno, pois ele pregúntalle, ela primeiro pois está como retraída, non lle quere contar, non lle quere visitar nada, pero pouco a pouco ele vai ganando confianza da muller, ela empeza a falarlle en verso, e dille el, pero usted está falando en verso, deixeme anotar o que está dicindo. Ela, non apuntes nada, pero ao final pode a coquetería tamén, non, a vanidade, e deixa que apunte o romance que lle dedica Nicolás Añón a Alfonso XII. É un romance que tamén está no manuscrito, aunque Lizardo Barreiro creo que non chegou a ver este manuscrito, ni sequera a saber del, aunque vedes que as datas, o ano 86 é só un ano despois do manuscrito, o 85, non? Pero ele non fala en ningún momento dese texto. Tampouco hai tamén variantes. O manuscrito ten ese poema, que é un romance dedicado a Alfonso XII, e Lizardo Barreiro tamén copia o romance de Alfonso XII. Entón, aí está moi ben para facer unha crítica comparativa entre os dous textos, porque vemos como é a poesía memorística, non? Que, claro, no momento de reproducila vai ter cambios. Hai versos que cambian, hai moitas palabras que desaparecen, que se modifican, etc. Ben, e outro poema que inclúe é o poema, bueno, que está máis abaixo, este é o romance dedicado a Alfonso XII, chamase, como vedes, está no manuscrito como entrada de su majestad el rei don Alfonso XII de Santiago de Galicia. Abaixo está en galego, vale, diz que ven o noso rei, vamos a ver a Santiago, vamos a ver cara a cara, que nos costa un ducado. E aquí tedes, aunque non se ve nada ben, pois como empezaría o que reproduceu Lizardo Barreiro, non? Son, por tanto, dos variantes do mesmo poema. Diz que ven o noso rei, vamos a ver a Santiago, vamos a ver cara a cara, que nos costa un ducado, non? E di o segundo verso que reproduce Lizardo Barreiro. Moitos deixan de ir ver por non haber dinheiro entón, porque ainda non se dá xunto para a grande contribución. En cambio, a versión do manuscrito, no segundo parágrafo, na segunda estrofa, perdón, di: moitos deixan de ir ver por non haber diñeiro, non, en vez de entón, vedes? Entón aquí sabemos que hai variantes, non? Son copias distintas, claro. Ben, este é un dos poemas que está en galego no manuscrito, vale? Son varias copias, como vedes, romanceadas, van encadenando, contando unha historia. Entón conta unha visita que fixo o rei Alfonso XII, que sería o tataravó, non? O rei actual, porque é bisavó de Juan Carlos, non? Alfonso XII, sí, crece, sí. Ben, entón Nicolasa, que debe estar ali en Santiago, vendo ese momento, non? De chegar a realeza, que ademais é algo moi típico na poesía do século XIX, tamén o propio irmán Francisco fai poemas dedicados aos reis. Este é outro poema que reproduce Lizardo Barreiro. É un poema dedicado ao irmán Francisco Añón, como xa morrera había 8 anos. É o poema di: quen me dera ir a Madrid a chorar no Campo Santo, a rezar por meu irmán na cova do Pintado. Dende a aldea de Nasín voaba os versos voá, camiñiño de Madrid hai quen puidera ir alá. Dixille de miña parte as caladas que eu morro, e que nin por nosa nai chorei como agora choro. Voá meus versos voá, camiñiño de Madrid, meu irmánsiño, pedirás Dios por mí. Voá meus versos voá, camiñiño de Madrid, meu irmánsiño, pedirás Dios por mí. Vedes que isto de voá, meus versos voá, é
tamén moi típico da poesía oral, non? Da poesía memorizada, porque cando o poeta non sabe como seguir, ten que ter recursos para poder continuar, non? Como nunha rejeifa, por exemplo. Entón, ese Boalba versus Boa aparecen varios poemas de Nicolás. Bueno, pois este poema non está no manuscrito, non? Tamén é curioso, un poema dedicado á morte de Añón, de Francisco Añón, a máis un poema bastante bo, pois en cambio non está no manuscrito que lle editou o mestre de Umbría. Por iso vos digo que hai unha desconexión aí, non? Que non se conocen, non saben uns dos outros dos textos. Esta é a casa, como sabedes, hoxe en día vemos a imaxe de arriba, que se mal, pero bueno, desa placa. Aquí tedes unha imaxe no momento que se colocou a placa, no ano 35, xa na República. Era unha placa que levaba feita desde o ano 24, pero non se fixo non se colocou hasta o 35. E a placa, xa no artigo de Lixardo Barreiro, se reivindicaba, que esa placa había que facela, non? Que había que poñela. Pero ponse dedicada a Francisco Añón, claro, a Nicolás. E a casa, como poño nesta foto, teria que ser vista así desde atrás. Se des ali ao abuelo, ainda se pode dar a volta. Esta realmente sería a entrada da casa, a fachada principal da casa. Hoxe en día que facemos unha lectura a inversa, non? Desa casa. Sigue sendo igual de fea, pero por atrás é por onde sería a entrada principal, non? Ben. Xa estou acabando, non os preocupedes a que levo tempo, xa estou falando pouco. Este é o artigo que vos dixía de Alba de Serantes, non? Que é a autora desta biografía, que, bueno, non é que sea unha cousa aí moi de fiar todo o que conta aquí, non? Porque é unha biografía novelada, pero hai detalles que aportan que son moi interesantes. Foi a primeira, probablemente, en darlle, no século XX, importancia, despois de Carrera de Baero, claro, a Nicolás, non? Ela ten este artigo publicado no Ideal Gallego, pouco antes de publicar a biografía de Añón, o poeta, onde di Nicolás Añón, o titular, unha poetisa de Sierra de Outes que non sabía ler ni escribir, non? Entón, pues, chamou a atención no ano 82 sobre esta figura. E ela reproducía, como vedes aí arriba, pusemelo aquí en detalle, a casa. E vedes que López de Serantes dáse conta que a casa hai que verla pola parte de atrás, non pola parte de adiante, como vemos hoxe en día, non? E tanto é así que temos aquí unha imaxe bella do ano 24, que sale nunha revista que está a Vida Gallega, dun periodista de Vigo, que era Jaime Solá, que tamén fixo unha visita a Boel, e publicou un artigo na súa revista Vida Gallega, que se chamaba En la patria del poeta Añón, e publica tamén esta foto, aínda que ele non fala nada de Nicolás nese artigo, non? Parece desconocela. Ele entrevistase ca xente do Pazo, que son familiares, como sabedes. Entón aquí hai unha serie de persoas que probablemente ou son xente do Pazo ou son descendentes de Nicolás Añón, non? Que están posando diante da casa de Francisco Añón, non se cita a Nicolás. Ainda que a casa era propiedade dela, como sabedes que foi a que quedou de herdeira na casa, non? Tomás casou tamén para Buel, e Añón, como sabedes, morreu en Madrid, non? Fora daqui. Ben, aquí temos tamén a Capela do Rial, como sabedes, Nicolás se dedicalle moitísimos versos a Virxe do Rial, é moi devota dela, e iso que tedes aí recortado é un fragmento do poema de Francisco Añón a la Virgen del Rial. Curiosamente, mentres Nicolás é moi devota da Virgen do Rial, a maioría do que hai no libro, no manuscrito ese, todos son copas dedicadas a Virxe do Rial, prácticamente. En cambio, Añón ten un poema, que este é só un fragmento, que critica a Virxe do Rial. Non critica a Virxe do Rial, critica a xente que adora a unha imaxe de madeira en vez da original, di el, non? Que está preocupada por unha imaxe de madeira e non se preocupa por adorar a Virxe etérea, diríamos, non sei como chamarlo. E di Añón, es la Virgen del Rial una imagen de madera, a quien el vulgo venera en vez de la original. Y aunque este error es fatal, el fanatismo especula, con el pueblo disimula tan necia superstición, y a sombra de este borrón, más sus intereses se acumulan. Vedes que é unha crítica anti-eclesiástica, non? O anticlerical. Isto, como, bueno, se non conocedes, as que non sodes de aquí ao mellor, pois isto é a capela do Rial, onde está esta imaxe jardada, non? Aquí tedes unha pequena imaxe dela que se ve aquí, arriba sobreposta ao manuscrito. Por exemplo, acaba este poema de arriba, non? Es la gala máis lucida, non lo digo así por nada, es la gala máis lucida que debemos apreciar, a aquella que demos paso en las aras del altar.
Pido perdón a la Virgen y también me dé su gracia. A todos pide perdón a Silvestre Nicolás. Vedes que é moi humilde, non? Ten como unha cosa de dar a conocer as poesías. E agora ven o poema que empeza aquí, que é o poema que descubrín en galego, que non se conocía, estaba inédito este poema. Empeza dicindo: vindo eu de Santo Ourente, encontrei unha veciña. El ojo me preguntou, dixíndome onde viña. Muller levo moita presa, que Perucho ha de berrar. Perucho é Pedro Buján, ou, bueno, entendendo o que fala ela no poema, non? Pero veñoche pasmada do vai que ver no rial. Ali está o neno Dios nos brazos de súa nai. Válgame Dios, que alegría, moito que ver ali hai. Ali está o señor vicario, que a todos dá exemplar. Con neno Jesús nos brazos, que a todos deixa beixar. Ai que neno tan garrido, e que representado está, e que respetado está, perdón. Pois era de todo o mundo, e máis outro dá, non? E, bueno, aquí se fica o poema, non, perdón, este é do romance Alfonso XII. De feito, o romance pecha o libro. Incluso é probable que fose copiado despois dos outros poemas, vale? Porque incluso a letra parece algo distinta. E ao final, bueno, vedes que pousamos en Madrid, dille cando fala do rei, non? Cando se despide do rei, que marcha de Galicia, entón dille ela: adiós, adiós, don Alfonso, hasta máis ver por agora, que cando volva a Santiago, que nos traiga a súa novia. E pousamos en Madrid, voamos versos voar, vedes como está usando este recurso por decía antes, non? E dadelle enhorabuena a su real majestad. Dixille que ides de parte desta pobre labradora, que se tuvera posibles, fora llos dar en persona. E ora ven outra vez esa humildade, non? Estos versos mal compostos son de Nicolás Añón, que non tuvo máis principios que os que tuvo Legón. E, finalmente, pois un colofón por Nicolás Añón de Paz, vecina del lugar de Boel, parroquia de San Pedro de Outes. É unha rúbrica que creo que tamén volve ser a rúbrica do cura, non? Do mestre, perdón. Xa estou acabando, sí. Vale, e finalmente, pois, unha pequena copla aí que xa fixen hai tempo, pero, bueno, vale tamén para hoxe que ven ser así a farmos de Nicolás. Entón, este ano, xa para acabar, que? De Carlos Casales, perdón. Este ano xa para acabar, como sabedes, celebramos o 130 aniversario da morte de Nicolás Añón, cabodano, e vai ser ainda en novembro, entón ainda temos tempo de pensar nisto, non? De ver cousas dela. Como para acabar, só quero vos contar que o que máis interesante desta escritora, entre comillas escritora, porque non escribía, senón que retiña versos na memoria, pois xa que, claro, hai que darlle unha volta a historia literaria en galego, porque é unha autora que nasceu 20 e pico anos antes que Rosalía de Castro, e os poemas non son do 85. Entón hai que incluíla xunto a outras escritoras que hai desa época, que son moi pouquiñas, que non falo disso no libro, pois penso que tamén merece un lugar, non? Para a historia da literatura en galego. E nada máis, moitas gracias.
lapsus. Estaba... Pois estaba xa moi atento. Pero, mira, sin querer, Ramón, escoitándoche deime conta de que non vou estar tan lonxe de Nicolasa como eu pensaba. Estes días ando por Galicia adiante, por os centros de educación, sobre todo. En un sitio dixenlles, empecé así. Este ano dedicanlle as letras gallegas a Sesé. Alborotáronse moito. Non lle fixo moito caso, se me tiñen avisado que era xente que se alborotaba moi fácil. Se se tiñen alborotado antes por ver unha jaliña azul. En outros tendes visto algunha, non? Non son tan raras as que tendes aquí en outros, seguramente. Algunha veríades. Non é para tanto ver unha jaliña azul. Entón, que se alborotaran cando lles dixen que lle dedicaban as letras gallegas a Sesé, tampouco me importou demasiado, pero tiven interés en saber que era o que lles alborotaba. Tuven que explicarles, mirad. O ano pasado dedicaron as letras gallegas a Manuel María, M. Corazón, corazón. Que bonito é este de Manuel María. Este ano dedican as letras gallegas a Carlos Casares. Total, que se alborotaron porque os do Barbanza falamos con Sesé. Dios mío, nunca tal viron! Ainda non escoitaran a Ramón en ninguna conferencia, me parece a mí. Había moitas posibilidades de que lle dedicaran estas gallegas a Sesé, porque aparte de Carlos Casares estaba nominado Carballo Calero, que fixo mención a Nicolasa, por certo, que non sabía eu. Había moitas posibilidades, entón xa vedes que entre Carballo Calero e Carlos Casares dixen eu, bueno, pois malo será. E foi, malo será, é unha expresión que utilizou Jadis, Supermercados Jadis, nunha das súas campañas publicitarias. O Jadis é unha empresa gallega, 100%, que sempre saca as súas bolsiñas do homenaxeado nas letras gallegas, sempre invirte parte do seu investimento en publicidade, vai en promocionar as letras gallegas, saca as súas bolsiñas, que, por certo, estuve falando porque eu teño contactos, co xerente xeral do Jadis, Pepe do Jadis, e dixen, olha, pásame unha bolsiña para levar a outros, pero ben planchadilla, non destas da compra. E doume unha bolsa para enseñarvos das que saca o Jadis co motivo do Día das Letras Gallegas. Sempre saca unha foto do autor. Digo do autor, pero tamén hai, de vez en cando hai unha muller, que en 54 anos xa van 3 mulleres dedicadas ás letras gallegas. Eso xa... Entón, a veces, a ver se algún día temos a Nicolasa. Como ves, Ramón, eso? Complicado. Como? Complicado. Ah, entendinche un pecado. Despois de estar escoitando tanto de... Bueno, pois nada, que dedican as letras gallegas a Carlos Casares este ano. Entonces, para aquí dixen a ver se consigo que veña un familiar de Carlos Casares. E conseguín que viñera un familiar de Carlos Casares. Hai plan de ser un pouco alto. E é que Carlos Casares tiña moita familia religiosa, pero moita, Bueno, súa nai xa non vos digo, pero aparte de súa nai tiña moitos membros da familia religiosa. Para ver un pouco que religiosa era a familia de Carlos Casares, vou vos ler deste libro dele, ilustrísima, solamente a dedicatoria. Di, ao meu tío Xosé Mouriño, porque Carlos Casares chamábase Carlos Casares Mouriño, así que este ven sendo irmán de súa nai, tío por parte de nai. Pois,
Ao meu tío Xosé Mauriño, abade de Beiro, bo representante dunha longa tradición familiar de cregos, plural, coengos, plural, e bispos, plural. Sabedes a cantidad de familia que tiña. Pois Carlos Casares, cando se enterou de que iba a haber un familiar dele, non quiso ser menos. Carlos Casares era un amante dos trens, tanto é así que ele tiña unha colección de trens. Os trens eran de xoguete porque a horta non era máis grande, pero ele realmente o que quería, o seu desexo era conducir un tren, ser maquinista de tren. Así que hoxe vamos a ter aquí a Carlos Casares, contento e feliz, conducindo o tren que ele desexaba. Este foi un desexo frustrado na súa vida, que nunca conseguiu conducir un tren. Bueno, vou venir así un poquinho para que a luz este máis fuerte, non? Así. Bueno, pois, xa temos ao familiar de Carlos Casares, non familiar, ao representante de media familia de Carlos Casares, ao propio Carlos Casares. Eu xa dixo Xan, tamén levo moitos anos con isto das letras gallegas, pero máis do que cree ele, eu levo con isto das letras gallegas toda a vida, porque nasín o mesmo ano no que empezaron as letras gallegas, con Rosalía de Castro. Se as letras gallegas tuveran cara e corpo, estaría delas vendo. Que chulas, as letras gallegas. Entonces, como a miña vida foi paralela ao das letras gallegas, sempre tuve o desexo de saber que lle parece o autor que lle dedican as letras gallegas. Sempre o intentei, pero nunca me contestaron. Ai, pero eu son como a formiga esquiadora de Carlos Casares. A formiga esquiadora está dentro da jaliña azul. Se abrimos a jaliña azul, aí aparece a formiga esquiadora. E agora os rapaces que xa son máis ecologistas que antes. Antes as jaliñas víamos o caldo, nada máis velas. Pero cando dixen isto, vou abrir a jaliña azul para atopar a formiga esquiadora, xa me di un rapaz. No! Pero aquí... Os rapaces novos, pero aquí non hai. Pois, se abrimos a jaliña azul, este é a jaliña azul. Un conto de Carlos Casares, que, por certo, este conto, no seu momento, levou o premio O Facho, o mellor conto. Pois aquí dentro, se abrimos a jaliña azul, aí na barriga atopamos a formiga esquiadora. E a formiga esquiadora é un animal neste conto teimudo, non se rinde nunca, sigue sempre hasta o final. Entón, eu inspirei-me na formiga esquiadora para seguir intentando averiguar que lle parece o autor que lle dedican as letras gallegas. Con Carlos Casares volví a intentar. Como sei que Carlos Casares escribe moito sobre si mesmo, porque non había Twitter e Facebook na época, senón sería dos que colgaban a tortilla antes de tomala, non se fai agora. Pois, entonces, como ele fala de si mesmo, puxeme a ler os seus libros como se falara dele. Empecei por o primeiro libro, Vento Ferido, publicado fai 50 anos. Entón, o primeiro que lle preguntei a Carlos Casares foi: Carlos, que che parece que che dedican as letras gallegas este ano, home? Quedou así un rato dubidando, pensando, estánme preguntando en serio ou non? Pero ele respondeume e díxome: botaron as sortes e tocoume a min. Eu penso que fixeron trampa, pero calei. Maior, non é? Fai 50 anos xa o escribeu. O único que aquí pon que o botaron as sortes, pero os da Real Academia non é que voten as sortes a ver a quen lle van dedicar as letras gallegas. O que fan é votar e van eliminando de cada votación, eliminan o último hasta que quedan dous. Un é Carballo Calero e o outro é o que gana sempre. Este ano, pois, ganou Carlos Casares. Entón, eu me pregunto, que hai que facer? Que condicións hai que cumprir para que onde dedican as letras gallegas? Pois, fixen como Ramón, investigar. Ele investigou sobre Nicolás, o que tal buscou aí o amiño. Non sei como entendeste a letra, ben, ou inventastes? Temos que conseguir o original, para saber que non nos está... Porque di que... Dixo... Non che quixen facer unha pregunta porque me tocaba a min e non quería retrasar o acto. Pero eu me pregunto, porque os escritores leen moito. A mañan estuve aquí con Avilés de Taramancos e Avilés dicía: de día deprende as palabras que outros cantan, o sea, que lee o que outros escriben. Pero Nicolás non podía ler, que dixeste ti que non lee. Entón, para escribir, tiña que ter uns conhecimentos, non había televisión. Ela tampouco tiña, seguro, televisión, nin radio tería. Como chega a poesía?
Investiga aí, pensastes que tiñas todo investigado? No. Bueno, pois eu me preguntei, que hai que facer para que te dedican as letras gallegas? Pois eu fixen como Ramón. Investiguei e comprobei que unha das cousas que hai que facer inevitablemente é nacer. E Carlos Casares vese que estaba decidido a querer dedicar as letras gallegas, que xa empezou por aí. Xa foi o primeiro que fixo. En 1941. E que mellor sitio para nacer en 1941 que o lugar onde está a tua nai. Era o que se levaba na época, eso vai por modas, seguramente. Nese momento levábase eso. E nasceu Carlos Casares nun forno encendido. Isto sí que ninguén o cree. Mirad, nasceu, vou-vos explicar. Para empezar, nasceu xusto diante de súa nai. Despois tiña un irmán a cada lado, que eu leín que era de 3 irmáns, ele era do medio, así que tiña que ver un a cada lado. En Ourense en pleno agosto, eso é máis parecido a un forno encendido. Nas condicións máis duras imaginables. Pero ainda así Ourense é un bo sitio para nacer, e que te dedican as letras gallegas. Mirad. Bueno, todos fostedes Ourense, xa que conocedes Ourense. Bueno, se hai alguén que non fai a Ourense non se vai atrever a dicilo. Trouxen Ourense. Eso, si trae un familiar de Carlos como este a un sitio... Bueno, isto é Ourense. A ciudad, Hai xente que ve dúas ciudades aquí porque está partida en dúas. Pero que o río Miño había que pasar por algún sitio, non houve maneira, houve Sacha e Veña. Aquí, a pais de Carlos Casares, nasceu Amor, o amor, Eduardo Blanco, amor. Toda esta xente dedicaron as letras gallegas, Valentín Lamas Carvajal, Moncho, tamén outro, como a ti. Ramón Otero Pedrallo. Nasceu tamén López Covillas. E nasceu Xocas, Xaquín Lorenzo. Sabedes que un pode se chamar de calcar maneira para que lle dedican as letras gallegas. O nome non é impedimento. E Vicente Risco tamén nasceu. Que Vicente Risco xa o conoceu Carlos Casares en vida. Ainda que Vicente Risco era un pouquinho máis mozote que Carlos Casares. Leváballe casi 60 anos. Xa era un escritor de prestixio recoñecido. Hai unha forma moi fácil de acercarse, de coñecer aos escritores de prestixio recoñecidos. Así, pois, se algún quer acercarse a outro que non sea Ramón, que Ramón xa está moi conocido, pero un escritor así destos maiores recoñecidos. Pois, a forma é escribir un relato, presentar un concurso, ganar o concurso, con sorte no xurado hai un escritor de prestixio e con fortuna polo presentan. Como era tan fácil, Carlos Casares foi o que fixo. Escribeu un relato, presentou un concurso polo Nadal, un concurso de toda a provincia, non só de Ourense, ganouno, entón presentaron a Vicente Risco, que estaba no xurado. Empezou a ir aos bares con ele. Non a beber, algo tomaría, pero iba a ter conversas edificantes. Conocedes a Vicente Risco así de cara? Bueno, non fai falta, algún conocerá. Pois a Castelao sí que o conocedes, é un tipo así de cara lambida, gafas sinistras, igualito que Castelao. A diferencia é que un é de costa e outro de interior, e agora xa sabedes cal é o de costa, e cal é o de interior. Pero non hai por que nacer en Ourense, para que te dediquen as letras gallegas. Basta con nacer en calquer parte de Galicia. Estes son os lugares onde nasceu a xente que dedicaron as letras gallegas. Quedan excluídos os agros, os montes, os ríos, as fontes, os regatos pequenos. A xente sorpréndese cando descubre que lle dedicaron as letras gallegas a xente que nasceu fora de Galicia, en Asturias, en León, en Toledo, en Madrid. E ainda máis sorprendente é cando descubren que dedican as letras gallegas a xente que nasceu en Argentina, Buenos Aires ou en calquer parte do mundo, nun barco. Iba para Cuba, a nai xa nasceu neno, antes de chegar. Xa había hiperactivos naquela época, antes de nacer. Bueno, sabedes que o importante é nacer, e a partir de aí teñense que dar un cúmulo de circunstancias, a veces fortuitas, esas circunstancias levan a que se dediquen as letras gallegas. Unha destas circunstancias que se teñen que dar é, por exemplo, non morrer afogado de neno.
eu estuve investigando e comprobei que non hai ningún caso que un morrer afogado de neno quere indicar as letras gallegas. Desta circunstancia, Carlos Casares librouse por un pelo, mirade. Estaba Carlos Casares con 3 anos, non conocedes. Con 3 anos, Carlos Casares. Trouxen a Carlos Casares con 3 anos. Este é Carlos Casares, con 3 anos. Finchadiño, dixo eu. Estaba Carlos Casares con 3 anos, foi ao río a bañarse, sin os pais, xa, bueno, se sabedes como era. Non sei, os pais aproveitábanse de que non había teléfono de menor. Non tiñan do maior tampouco, verdad? Bueno, pois foi a bañarse ao río a Fontevella. Imaginadvos este azul que vedes aquí, que é azul río. E máis concretamente azul río a Fontevella. Pois Carlos Casares, sin os seus pais diante, botouse a bañarse ao río. Non só a bañarse, puxose a bucear. Pero a bucear por debaixo d'agua, ninguén lle explicou a Carlos Casares con 3 anos que eso de bucear ten fecha de caducidade. Non se pode bucear o tempo que queira. Estaba a punto de caducar a cousa cando apareceu por ali, acercouse a súa prima, a súa curmán, e botoulle unha man menos mal a Carlos Casares e salvouno de morrer afogado no último instante. E o que son as circunstancias da vida, que anos máis tarde, no río Limia, o irmán de Carlos Casares foise a bañar sin os pais cerca e puxose a bucear. Menos mal que estaba ali Carlos Casares e salvou de morrer afogado o seu irmán Xavier no último instante. Esta circunstancia curiosa e real sucedeulle a Carlos Casares. E vos que sabedes moito de xeografía, vos estades preguntando, pero que facía Carlos Casares no río a Fontevella, que iso sabedes que está en Lamas, que non é a cidade de Ourense precisamente, e que facía no río Limia, que entre outros lugares pasa por Xinzo de Limia, que iso tampouco é a cidade de Ourense. Pois antes as familias eran moito máis numerosas que agora, xa sabedes, 3 e 4 irmáns, iso era o mínimo. Entón non cabían onde nasía, entón espallábanse pola xeografía. Entón Carlos Casares tiña parte da súa familia en Lamas, iba a pasar ali os veráns, e seu pai, que era mestre, Francisco, como poeta, Añón, entre Ramón, Añón e Carballo Calero, xa te dixo eu que estou falando moito de Nicolás, máis do que pensar. Bueno, pois, o seu pai, Francisco, ainda que como mestre chamabanlle Don Paco, que iso xa non se leva agora tampouco, daba clase en Xinzo de Lima. Entón Carlos Casares, para ser equitativo, nasceu onde estaba a súa nai, e para que ningún se salara, despois dos 4 anos foi para onde estaba seu pai, dando clase. E claro, tendo seu pai mestre, o meniño Carlos Casares non lle quedou máis remedio que ir á escola. Pero a escola antes nada que ver cada agora, Antes os rapaces na escola eran felices, gozaban, adoecían por ir á escola, era o lugar onde mellor o pasaban. Hai xente que me di que fajo isto, que dixo isto para poñer bonita a infancia de Carlos Casares, para que quede ben. No, todo o que dixo mo dixo Carlos Casares. Mirade, Xoguetes para un tempo prohibido. Por certo, este libro levou o premio da narrativa da editorial Galaxia. E aí a moita xente que se sorprende que un libro en gallego como este levara o premio da crítica española, pero así foi. Pois Carlos Casares, que me fala a través dos seus libros, porque sempre fala del mesmo, mirade o que me di, para que vexades o ben que o pasaba na escola, que eu non minto, di, na escola había veces que se pasaba ben. Exagerei un pouquinho, si cal, bueno, os gallegos somos así, dados a exagerar un pouco, pero xa había veces que se pasaba ben. Iso xa é unha gran diferencia. E unha das razóns pola que se pasaba tamén eran as cancións que se cantaban na escola, nada que ver cas de agora. Os profesores de agora de música, bueno, olvidaron todo aquel repertorio, e os rapaces, claro, non son tan felices. Para que vexades como cambiaba a cousa, vou vos cantar a canción que máis lle gustaba a Carlos Casares. Eu atrevo-me a todo, Por cancións como esta, os rapaces se deixían por ir á escola, Iso é para a cámara, tesme aquí. Tiña que botar un bico así mirándome. Bueno, pois a canción de que tanto lle gustaba a Carlos Casares di así.
Virgen María es nuestra protectora, nuestra gran señora, no hay nada que temer. Vence al mundo, demonio y carne. Guerra, guerra contra Lucifer. Que cancións máis bonitas que cantaban os rapaces na escola. Bueno, pois esta canción que acaba de escoitar era a que máis lle gustaba a Carlos Casares. E se vos fixastedes, esta canción falaba de Lucifer. Lucifer é cho demo, Bueno, todo o mundo conoce o demo. Un tipo así con uns cornos, un rabo. Hai que fijarse que o rabo sea para atrás sempre. Anda moito por aí polo entroido. Pero que pouca xente sabe é que o demo ten unha filla, que é a filla do demo. Ahora non se ensina na escola, pero antes os rapaces quedaban ca filla do demo cando querían. Hai unha fórmula para quedar ca filla do demo. É exigente, dixo-me a Carlos Casares, rezar un miserei, que isto xa, bueno, agora xa nadie sabe, pero dou un resumen, Carlos Casares, para que non vale para rezar o miserere que dá ca filla do demo. É exigente. Dun veneriño di care seculum perine. Como se chega? Estás facendo memoria, a ver se te acordas, mira. É que estás mirando para arriba a ver. Dun veneriño di care seculum perine. Bueno, despois escribe, oye, puden usar o teu PowerPoint para poñer eso. Bueno, despois pasamos a chuleta. E despois deso hai que contar mentalmente ata 1 millón. Iso é moito, só sei. Pero dime, Carlos Casares, que basta con contar ata que nos cansemos. Entón xa aparece a filla do demo. Pero imaginade que xusto nese instante aparece por ali de casualidade a veciña esa que vos parecía tan boa. Como saber se é a filla do demo ou aparece de casualidade? Pois a filla do demo ten o seu estilo, a súa moda, vai vestida sempre cunha bata de lunares, uns calcetins brancos, uns zapatos vermellos. Chámase Rosita. Non invento, non me rompín tanto a cabeza, con iso conta moito de Carlos Casares non mira a vida. A Rosita tuve que facer, eso si non me fixo, pero... E vai cantando Rosita sempre unha canción dun porco. Que non encontrei esa canción do porco, pero non sei cal é. Pero se vos aparece xa unha tipiña, despois de facer todo eso, que se chame Rosita, e cantando unha canción, seguro que é a filla do demo. O que non me dixo Carlos Casares, e mira que eu interroguei, non me quixo dicir que cara ten Rosita. Penso que nunca lla veu. Estes son costumes que se perderon na infancia de Carlos Casares. Outro costume que se perdeu era que, por exemplo, os rapaces en quinto de primaria, esos son 10 anos, máis ou menos, non? 11, por aí. Os rapaces xa eran maiores, se iban ao río con 3 anos solos, os 10 podían ir á clase sin pasar por o control do centro, iban directamente á aula. Estaban ali solos, tranquilos, miraban a xente que pasaba pola rúa, a veces metíanse carrapasas. Un día estaba Carlos na clase e dixeron os compañeros: «Ei, Carlos, mira, hai baiana, a que non eres home e metela dentro no colexio». Non se le pode dixir eso a un rapaz de 10 anos. Mirade como conoceu a Ana Carlos Casares. Estaba sentado no parque, nun banco. En isto achegouselle unha rapaciña, loira, de pantalón curto, e díxolle con acento estranxeiro e voz dulce: «Necesito atopar un médico». Carlos Casares levou ao centro de saúde. Polo camiño ela contoulle que viña con un circo, que era trapecista, que vivía en Francia. Bueno, contoulle media vida. E Carlos, todo o que lle dixo foi ao final do traxecto. Aquí, cando chegaron ao centro de saúde. Ela agradeceulle ese favor e dixolle que pasara polo circo para coller 2 entradas para a función das 8. Así que ali estaba Carlos Casares, todo emocionado no circo, esperando que saíra a trapecista, a súa trapecista, pero non saíu a trapecista. No seu lugar apareceu a mesma rapaza, vestida de pescadora, cantando unha canción. Na mitad da canción achegouse a butaca onde estaba Carlos, entre as risas do público lanzoulle un sedal cantando
Pica, pica, pececito. Ai, Carlos tiña moita gana que botou a man, bueno, non esperou que lle chegara o sedal, xa colleu no polo aire, non vai ser que collera outro sedal, picou. Oh, si picou, os rapaces son así xa desde novos, E despois pasan os anos e siguen sendo igual, Tanto é así que se viron o día siguiente, e a partir de aí se vían todos os días. Ian ao río, tirábanse na area, enterrábanse, bañábanse. A ela faláballe de Marsella, que era a cidade de Francia, onde ela vivía. El pechaba os ollos e se imaginaba aquela rúa frente ao porto, e a Ana, na ventana do faiado, despedindo os barcos co seu pano branco. E ela faláballe de Jules. Jules era o rapaz, o neno, que lle dera a ela o primeiro bico no portal. Entonces díxolle: "Lembraste de Jules?", preguntoulle ele. "Lembraste de Jules?". Nese instante, sinteu como os beizos dela se pousaban nos seus. Ai, aquel bico foi como un trallazo, unha ledicia branca medraba no seu corazón. Ao pouco, denos un bico, e outro bico, e outro bico máis. Ela pousou a súa cabeza no seu peito. Pronto correu a noticia de que se vían no río. Cando se enteraron na casa, o seu pai rifoulle: "O que me faltaba! Un fillo titiriteiro!" Pero eles non facían caso. Eles seguíanse vendo as ajochadas. Si recordades, dixeronlle os seus compañeros de clase: "Que non hai só a meter a Ana na clase. Que non. Carlos chamouna, le meteuna no colexio, levou no laboratorio, pechou a porta do laboratorio e tapou o burato da chave cun papel. Fora todos os compañeros facían barullo. Dentro, el ensiñoulle as bolboretas, as pedras, os lagartos en formol. Picouse cun alfinete no dedo e ensiñoulle o sangue no microscopio. Nese momento ela díxolle: "Sabes que? Que mañá nos imos." Entón el achegouse a ela, agarrouna pola cintura e doulle un bico. Nese momento, xusto nese instante, entrou o director. Cando saia, será xa de noite e terá que irse para casa sen vela, sen lle explicar, sen lle dicir o que ocorreu. E despois de cear dirá: "Quero ir ao circo." E o seu pai dirá: "Non." Pero ele escoitará: "Non!" Entón, irá para a cama e pensará: "Os vellos non saben." Pero os vellos, que non son tan vellos, no seu cuarto non se lembrarán nin del, nin da francesiña. E ele ha de tardar en dormir. Pero dormirá. Ao día seguinte, sentirase triste, moi triste, máis triste que ninguén. E que será de Ana? Volverá a vela. Érguese cedo e marcha correndo ao campo da feira. E no lugar do circo só atopa un redondel. Que tristeza. É que a infancia así, está entre a traxedia e a felicidade. Pero vos decatástedes de que Ana a Carlos lle ofreceu dúas entradas para a función das 8, pero Carlos só utilizou unha. El sempre pensou que ia ter unha segunda oportunidade. Todos estes episodios de amoríos, de bicos, de Carlos Casares, alborotaban moito a súa nai, porque sabíamos que súa nai, como gran parte da súa familia, era moi religiosa. Entonces, cansada de tanto amorío, un día colleu a Carlos Casares e meteu no coche e veña a máis de 30 km baixo un sol abrasador, coche sin aire acondicionado, pola aquelas carreteriñas de Nuestro Señor, ata chegar a un muro branco. Pararon, baixaron do coche e pasaron unha porta que había naquel muro. A pasar a porta, pechouse. Nese momento, Carlos Casares douse conta de que quedaba illado dos seus amigos, o Pavesa, o Cascón, o Calamidad. Eran os seus amigos mellores. Dentro, diante del,
un colexio religioso, un seminario, e ali conoceu o seu novo compañeiro de clase, un rapaz de cara da vida, gafas sinistras, que lle chamaban o Palabritas. O Palabritas era o acusico, o sopleta, o encargado de anotar todas as faltas graves dos compañeros. Moi querido por todos, era máis querido. E unha falta grave para o Palabritas era, por exemplo, ter conversas pouco edificantes, chamarlle a un profesor fava, ou mexar sin papel. Isto agora xa non se leva, sempre teño que explicar que é iso. Mirade, o seminario eran colexios solo de rapaces, entón o Palabritas podía ir polos várteres tranquilamente, entón iba así disimulando, mirando para unha para outra, cando vía un rapaz mexando sin papel, collía a súa libretiña que sempre levaba no bolsillo, collía o boli e anotaba fulanito, que fose fulanito, agarrou na coa man. Que falta tan grave, verdad? Xa hasta faz así porque dice, Dios mío, increíble. O que se atrevía a facer un rapaz dentro dun colexio de curas. Eu creo que eso era só por estar ali encerrado, fora eu pensei que non facían eso. Pero cando descubría eso, Palabritas, aí eso tiene un castigo moi grande, proporcional. Igual, o castigo era o seguinte, mirade. Collían ao rapaz, poñían a jacas, e facían pasar por diante del a todos os compañeros non da clase, do colexio. E por agarrala coa man, tiñalle que dar un bico no zapato dereito. E se cometías máis de 3 faltas graves nun mesmo mes, pasabas ao pelotón do Barrabás. O pelotón do Barrabás consistía en comer de pé no comedor, barrer as aulas, ter só a mitad do recreo e estar illado só. Iso a Carlos Casares encantáballe, porque dicía que era o momento de viaxar libremente co seu pensamento aos lugares desexados. Pero xusto nese instante non era capaz, porque lle viña á súa mente a imaxe chorosa de súa nai. Súa nai viña a visitar unha vez ao mes e dixíalle ao religioso correspondiente ali ao cura: veño a visitar a meu fillo toda contenta. E o cura dixíalle: non pode, señora, está no pelotón do Barrabás. Déxeme ver o meu fillo, por favor, levo un mes sin velo, fixe máis de 30 kilómetros, necesito ver o meu fillo. Non pode, señora, as normas son iguales para todos. Súa nai marchaba do seminario coas vaguas nos ollos, pensando que o seu marido, o pai do neno, co disgusto non iba a ser capaz de comer. A avó do neno, a súa nai, iba a pensar que ela era culpable por deixar que a súa filla se casara con aquel home. Así que un día Carlos Casares escribeu a casa e dixolles: sacádeme de aquí se non vou a cometer un disparate. Ainda así, foi ali onde Carlos Casares se colleu justo a escritura. Un día o profesor les dixo a todos os compañeros de clase que escribiron unha redacción para ler a mellor en público. E a mellor foi a de Carlos Casares. Douse conta Carlos Casares que para viaxar libremente o mellor era a escritura. Entonces podemos imaginar que collendo justo a escritura ali dentro dese seminario con esas experiencias, a súa escritura vai ter o carácter desas experiencias. É así. Miradese así que se ve perfectamente reflexado ese carácter da escritura de Carlos Casares nun poema que lle escribeu a Rosalía de Castro. E di así ese poema: oye, Rosalía, este novo abrente de esperanza acabouse o pranto xa para sempre, ende xa máis voltaremos a estas bajas, porque é tempo de serger, porque é tempo de serger, porque é tempo de serger. Este é o froito da túa sementeira, Rosalía. Os que se albortaron ca jaliña azul dixeron: ensínanos ese froito. Tuve que enseñarse, puxáronse. Vouche enseñar a ti tamén. Ai, como lle dá a cabeza. Dame un minutiño. Vaiche ajustar. E se lle ajusta? Vaiche ajustar. Este é o froito da túa sementeira, Rosalía. Este é o froito da túa sementeira, Rosalía. Así de alegre é a escritura de Carlos Casares, ainda que a veces este cargado un poquinho tamén a traseria das vivencias que tuvo el. Chegou a época de ir á universidade. Saleu dai do seminario xa
a universidade. E a universidade corresponde coa maioría de edade. Que momento, que fronteira. Esa maioría de edade onde de repente aparece un mundo novo, todos os desexos, esas necesidades de disfrutar das tempestades. Así foi como Carlos Casares chegou a Santiago para disfrutar desas tempestades desexadas. Agora sí está en Santiago para viaxar libremente a donde queira. Adiós a palabritas e ao pelotón de Barrabás, por fin. Aí está, Carlos Casares en Santiago, na súa pensión. Mira pola fiestra e ve esa rúa esperando por ele. Sae disposto a disfrutar das tempestades, a gozar dese novo mundo, a viaxar aos lugares que ele tanto desexaba, e pouco a pouco vaise dando conta de que a cousa non é para tanto. Eso de ser maior de edad non é o que ele se imaginaba. Todos eses desexos de conquista, ese mundo novo, todo eso vaise asentando. Estudiando filosofía e letras é fácil, As conversas edificantes que en Ourense as tiña con Vicente Risco, en Santiago as ten con Ramón Piñeiro. Foi así que ele chegou a ser mestre como seu pai, seguiu a tradición familiar. E foise dar clase a Viana do Bolo nun momento moi difícil, porque estamos falando da época onde en España organizaba toda a dictadura de Franco, por certo, ainda vivía Carrero Blanco, que ninguén se ría agora. Metesme nun lío. Bueno, pois en esa época de tantas necesidades, os rapaces, moitos deles pasaban fame. Entonces Carlos Casares loitou porque os rapaces do seu colexo tuveran, os máis necesitados, acceso ao comedor gratis. E esa loita por os máis necesitados tivo o reconocimento por parte das autoridades. Dixéronlle que esas eran ideas moi comunistas que tiña que largarse fora de Galicia. El, aproveitando que tiña conocidos en Bilbao, foi dar clase en Bilbao. E de Bilbao iba e viña en tren. Un día, nunha destas viaxes que el fixo en tren, viña lendo un dos seus libros que escribirei, que eu estou investigando, pero necesito chegar, porque non chego ao final, a veces quedo aí un pouco atascado. Eu non sei exactamente, a pesar das miñas investigacións, que libro viña lendo Carlos Casares, teño dúbidas de si era, sei que era dele, non sei se era El Principito, ou se era Le Petit Prince, ou se era O Principiño. Hai xente que ao acabar dime, oye, que meteste la paz, que El Principito non é de Carlos Casares. Sí, eu investiguei, non é? Carlos Casares tiña unha colección del Principito en todos os idiomas do mundo. Só le faltaba un, que non tiña, non le daba conseguido, que era El Principito en gallego. E non le daba conseguido porque non había. Non se escribeu nel, fixo a traducción. Así que o libro que viña lendo era dele. Agora hai algúns trens que ainda son así, pero antes eran todos. Tiñas un asiento frente a outro. Estábamos así, vivo que se sentaba, sentábase como a ti, frente a min. Mirábamos, xa falábamos, había un contacto visual. Entón estaba Carlos Casares lendo o seu libro no tren e sentouse en frente nese asiento, mirando para ele, unha moza loira, de pantalón curto. El levantou a vista do seu libro e ao vela deixou de sentir o paso das rodas do tren polas vías e solamente sinteu o pum-pum do seu corazón. Aquela moza loira de pantalón curto mirouno e díxolle con acento dulce, con voz dulce e acento estranxeiro: "Hey, vai a todo!" El respondeu-lhe: "Where are you from?" Ao pouco, deronse un bico, e outro bico, e outro bico máis. Ela pousou a súa cabeza no seu peito e nunca máis se separaron. Da ledicia branca que medraba nos seus corazóns naceron Håkan Olof Roy e Lars Christian, os seus fillos. Así foi como Carlos Casares coñeceu a súa dona, Cristina, unha moza sueca
que viaxaba polo mundo en barco e que coñeceu a Carlos Casares casualmente en tren. A partir de aí comenzou Carlos Casares unha actividade incesante e que non parou. Foi membro da Real Academia Gallega, foi director xeral da editorial Galaxia, o director é o que dirixe, o que manda, foi deputado do Parlamento de Galicia, que, por certo, tamén foi xunto con Ramón Piñeiro, os dos deputados, que, entre outras cousas, o que fixeron foi redactar a Lei de Normalización Lingüística, que ainda funciona hoxe. Foi membro vitalicio do Centro Ramón Piñeiro, a ver, puxeron a dixar, membro vitalicio, para sempre. Foi presidente, que o presidente é o que preside, o que está, o que se ve, presidente do Clube de Escritores de Galicia, bueno, premios, recebeu unha chea deles. Recebeu o premio da Casa dos Poetas de Salenova, que, por certo, este premio non é que yo den aos poetas, chama así Casa dos Poetas, pero danllo a xente que, a veces, bueno, non é que non escriba. É que, por exemplo, pode ser un arquitecto, pode ser... Saben escribir, vamos, pero non teñen porque ser, vamos, escritores así profesionales como Ramón. Non che deron ese Casa dos Poetas ainda? Non saben de ti, Aí lle de chamar, non sei se existe eso, pero aí lle de chamar. Porque, oye, deron yo a Carlos Casares, a ti, eso está cantado. Presidente, e se vamos un día e cantamos ali, estás me ocorrindo, Ramón. Pensa, foi presidente, que é o que preside, presidente do Consello da Cultura Gallega, foi delegado, mirade, foi delegado de España en Galicia, do Alto Comisionado das Nacións Unidas. Todo isto non é que deixar un cholo para facer outro, el facía todo seguido, todo a vez. Foi director outro que dirixía dos cursos de verán que amigos social aos amigos dixían, ai, Carliños, para porque vas a estourar, fanta actividade, ti para. Foi tamén, mirade, foi por un libro Deus sentado nun sillón azul, levou o Premio Crítica Española, un libro escrito en gallego, non tiña límites. Foi finalista nacional de narrativa, nacional de España, con un libro escrito en gallego. Foi un libriño, unha obra de teatro que é As naranxas máis naranxas de todas as naranxas, que estaba por aí, tamén lle deron un premio o Facho, igual que o da Jaliña Azul. Non paraba o pobre rapaz. Bueno, rapazaron un home xa, participou no Expreso da Literatura Europea. O Expreso da Literatura Europea era un tren que saleu de Lisboa, foi por Madrid, por toda Europa, chegou a San Petersburgo, acabou en Berlín, todo pago para escritores. Non se conocían uns con cada un da súa casa, non se entendían. Mira ti, o que se dicían todo era que where are you from, era todo o que se dicían. Escribir, non sei se escribían, pero dixo vos eu que me enterei que beberon, era barra gratis, barra libre que se di. Bueno, recebeu tamén, pois ainda así ele era capaz de escribir todos os días, é que se entendera, porque que a barra libre foi Premio Crítica Galega da miña conocen un libro que escribe sobre Ramón Piñeiro, porque Ramón Piñeiro era un poquinho ainda que se levaba con... Carlos Casares é un poquinho máis mozote que ele, tamén levaba de 30 e pico anos, morreu antes de escribir libros sobre ele, como o Ramón Piñeiro, unha vida, e por este libro tamén lle deron un premio. Un día dixeronlle, Carlos, escribe un para o periódico, ven aquí Ramón, axúdame. Eso é por a confianza, non máis. É porque sei que ten forza. Entón, fixeronlle a Carlos Casares, escribinos para o periódico. O periódico non vou dicir cal é para non facer publicidade. Abre aí dun lado, ti abre para que lean eles, home. Bueno, ele empezou a escribir, Carlos empezou a escribir, escribe. Oye, non parou, Foron 10 anos escribe diariamente, todos os días. Queres un pouco, Ramón? No, pois non parou de escribir. Aí conocín, por exemplo, é capaz de chegar ali a casa e dixer, olha, Serafín puxome a trabalhar e non me ofreceu nada. Que da constancia de que non quixo, Bueno, eu aí conocín, leendo o periódico, non sei se algún de vosos guíades, conocías a todo o que lle rodeaba. Por exemplo, conocín a Samuel.
Ai, era un... Tiña moita gracia, Samuel, era un negriño. Tamén o trouxe. Este é Samuel. O gato de Carlos Casares. Non parou de escribir sobre ele. E un día encargaronlle un libro a Carlos Casares, que, por certo, Carlos Casares, non sei como fixía, pero conseguía que lle pagara unha chea de cousas, Non sei se había máis subvencións que agora, pero ele era bastante espabilado para iso. Desde os 3 anos se veu que era moi espabilado, Escribeu, encargaronlle o libro, e ela foi a Alemania, o tipiño. Non era parvo, eso xa por ese seguro eu. Todo pago a escribir. En Alemania, mirade que libro escribe. O Sol do Verán. A Alemania. Iría a botarlo de menos, porque ele vivía en Vigo, non habría sol en Vigo, foi a Alemania a escribir o Sol do Verán. Bueno, pois, este libro que escribeu alá en Alemania, que se titula O Sol do Verán, entregouno a Editorial Galaxia. E 2 días antes de salir o libro editado, Carlos Casares morreu. Repentinamente, sin ninguén esperalo. E o seu libro, que saleu publicado despois da súa morte, o último, empeza así. Agora, transcorridos 10 días desde a morte de Carlos, teño o sentimento de que el se foi daquela maneira inesperada, como se partise de viaxe para sempre sen avisar, fuxindo pola noite, amparado pola escuridade e sen dicirme adeus. Así, sin el sabelo, se despideu Carlos Casares. Grazas.